vai, se non... Bueno, ben sabedes que cando hai temporal carga sobre todo coas persoas que traballan a intemperie. Pensamos nos percebeiros, nos mariscadores, tamén nos mariñeiros, e moito ollo, porque mirade, aí en Noia, despois dunha semana de parón, as mariscadoras tiveron que sair porque está a campaña do berberecho. Están en plena campaña, din que hoxe non era moito día de sair, pero asegúranos que teñen que ir porque se faltan moitos días e sacan os permisos, E preguntámoslle se polo menos os prezos van ben. E as mariscadoras estaban bastante máis contentas onte ca hoxe, mirade. Como é o día de hoxe para traballar? Fatal, fatal, sabes? Non se pesca nada, hai pouco. Temos que luchar para sacar un sueldo polo menos. Este é o primeiro ano, primeiro inverno aquí na agua. De momento mal, pero bueno. Onte dou unha volta ao Barriñón porque con tanto vento, tantas olas, perdín rede, perdín un marisco que tiña collido, pero bueno. Vamos intentámoslo outra vez. Hai que facer algo, porque a vida está moi cara. Veña, vamos alá. Hoxe sería un día dos de quedar na casa. Estamos traballando moi cerca de terra, aí hai pelos, apenas hai marisco aquí. Entonces, o día de hoxe non sería para estar aquí, pero bueno. E onte pasámoslo verdadeiramente mal, a min custoume moitísimo collelo. Estuve por levantar o rastro e ir para a casa. E así foi, que nin berberecho collín, nin nada, Pasámoslo fatal, as olas pasámonos por encima. Como persoas que somos, onte non se debía de vir ao mar. Era perigoso para a vosa integridade tamén, non? Eu penso que sí. Porque nos obligan a facer esas ventas, isto tería no que mirar. Fai falta facer as ventas, fai falta os cartos e fai falta todo, entendes? A xornada de onte foi moi dura, polo menos os prezos acompañaron. Bueno, non temos queixa, así deberían de ser sempre. Pa pouca cantidad que se colleu, levaron bo precio. O berberecho de cuarta a 6, o de terceira a 10, e o de segunda, que é o que non hai, a 22, 23 ou así. A japónica xa non debería de baixar dos 10 euros. Polo menos os poucos kilos que sacamos, pois levan precio e nos compensan algo, polo menos para ir aguantando o resto da campaña. E o día de hoxe, pois, a moita xente vai nos a costar coller o cupo, e senón vimos solo por sacar, ainda que sea 1 kilo, 2, 3 de japónica para facer a venta e non perder ese día para o Permex. Estes días non son sinxelos para ninguén.